El siguiente es un espacio contratado. Radio Oriental no se responsabiliza por opiniones vertidas por conductores y entrevistados. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, domingo 28 de decembro, Día dos Santos Inocentes, Ana? Sí, é o último domingo de sempre en Galicia do 2025. Último programa deste ano, un ano, amigos, onde se diron cousas moi bonitas e emocionantes para este programa galego. Este programa galego que é testigo vivo de emigración galega en este país durante 75 anos. Bueno, como vistes, está Ana conmigo, ainda non dou bos días, Bos días a todos. Bos días a todos. Que che parece se empezamos con este villancico, non? Sí, porque estamos aínda en temporada de festas. Claro que sí. Chegaron a ver María e Xosé, non tiñan pousada, ían pra Belén. Chegaron a coba co frío na pel, non tiñan pousada, María e Xosé. Era febrero do ventre da nai, un neno pequeno brilla como un sol. Cálame, meu niño, cala, meu amor, que esta noite boa chea de calor. O neno Jesús é un carabel, fillo dunha rosa nacido en Belén. Ímolo adorar, está no portal, esta noite santa do Rei Celestial. E naceu o neno do ventre da nai, un neno pequeno brilla como un sol. Cálame, meu niño, cala, meu amor, que esta noite boa chea de calor. E naceu o neno do ventre da nai, un neno pequeno brilla como un sol. Cálame, meu niño, cala, meu amor, que esta noite boa chea de calor. Estamos a 3 días da tarde-noite, desa tarde-noite entrañable na que a alegría, a luz e os brindis trasládanos de un ano para o outro. Pero tamén ha de haber ausenzas notables, sillas vacías que contrasta con ese xúbilo desbordante dos festexos de fin de ano, porque vivimos tempos no que todo parece exixir respostas rápidas. Sin embargo, a noite de fin de ano podemos concedernos unha tregua e deixar fora da nosa alegría aquelo que xa ocupa demasiado espazo na nosa vida diaria. Compartir mesa con quenes forman parte das nosas vidas, inda que non pensemos igual, inda que existan silencios. Pero queda o calor humano que, si é sincero, é algo entrañable. Unha mesa compartida, unha conversación serea, un abrazo sinceiro. Sabemos, amigos, que o valioso non sempre brila, pero si é realmente valioso, permanece. Non sabemos se estes consellos servirán de moito cando volte o ruído de outro ano máis, pero conformámonos con que recordemos que nos estamos sentados á mesa sin axustar contas á vida. Así que, queridos ouvintes, tratemos de ser felices e de enfocarnos en todo aquilo que nos aporte unha sonrisa ás nosas vidas. Un ano máis que pasou como un suspiro, pero que nos deixou unha chea de inquedanzas que entre todos podemos transformarla en realidade en este mundo donde o único constante é precisamente o cambio. Quixéramos convintar estes desexos de paz e amor, saudade e prosperidade, enfocándoos coa esperanza, os soños cumpridos e a gratitude dos momentos vividos, destacando esa gran familia que é o noso patronato, que sempre nos inspira a creación de recordos inolvidables. Feliz 2026, queridos amigos, e que o novo ano sexa a oportunidade para ser máis felices aínda, que encontremos todos xuntos a alegría en esos pequenos detalles do día a día, que o pozo da amistad non seque nunca. Brindemos tamén polo noso patronato, polos vos propósitos, polos moitos cursos, polos libros e pola vida. Feliz 2026. Ímonos xa pra aldea, porque aquí non é
porque Xesusiño dorme, porque Xesusiño dorme, e podémolo despertar, e podémolo despertar. Porque Xesusiño dorme, porque Xesusiño dorme, e podémolo despertar, e podémolo despertar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, son as 9:08 da mañán aquí en Montevideo, unha mañán soleada, teremos unha máxima de 30 grados. Vamos, moito frío en Galicia, por suposto, 3 grados soleado, está soleado, pero 3 grados de temperatura a esta hora, que son a 1:10 da tarde. Está ao outro lado do teléfono Felipe Senén, un licenciado en Historia do Arte, xa estuvo máis veces aquí con nós, falando por teléfono, membro numerario da Real Academia de Belas Artes, e moitas cousas máis. Pero tamén é fundador e presidente de Amigos dos Museos de Galicia, conservador do Museo do Castillo de San Antonio. Bueno, Senén, ademais de todo eso, tamén é de Carballiño, casi nada. Felipe, moi bons días, e unha vez máis temos que molestarte. Hola, moi bons días, moi bon Nadal a todos os que levades no corazón a Galiza, que significa tantas tradicións, tanta marca de nós, ese nós que dicía don Ramón Otero Perallo, plural, que significa todo, pero tamén aristocrático, majestático, non? Pois encantado de estar con vos, sí. Senén, estos días Galicia non é só festa, tamén é tradicións e maxia, verdad? Esas aguas das fontes, o apalpador, o tizón de Nadal. Contanos un pouquiño, porque eres experto justamente en esos temas. Bueno, pois mira, moi bendito. Galiza, dentro do mundo, é dos países que conserva esa etnoarqueoloxía, non? Moitísimas tradicións, que, por certo, tamén están sufrindo moito por o mundo das oligarquías, do consumo, do negocio, cando os valores de uso que son para unirnos, para celebrar, se convirten en valores de consumo. Pois certo, Galiza garda moitísimas
moitísimas desas tradicións que dicía Castelao que non traicionan nunca, non? Claro, as festas cíclicas en relación co mundo do agro, co sol, ca lúa, cos equinocios, cos solsticios, e aquí estamos no tempo de Nadal, que sigue a Candeloria, logo a grande festa do Antroido, entrada na primavera, por suposto os mallos, o símbolo da árbore, e logo o San Xoán, e despois o tempo de difuntos e o tempo de magostos, pero o certo é que agora estamos no Nadal, e hoxe mesmo é un día moi significativo, é moi celebrado, o día 28, día dos Santos Inocentes, día das pegotas, é día de contar mentiras, como din as vellos cantares, imos a contar mentiras, trailalá, no? Pero uns días atrás celebramos a Noiteboa e o Nadal, que como todas as festas o que tratan é de reivindicar o grupo, a familia, a tribu que era antigamente, non? Entón aquí súmanse tradicións que se perden no mundo céltico, no mundo indoeuropeo, pero por suposto moi romano, todo moi romanizado, e logo, eso sí, moi cristiano. Galicia foi un país moi cristián, non? Na súa base hai dous soportes, o mundo céltico e o mundo cristián, e sendo o mundo cristián, pois aí celébrase un nacemento, que cousa tan bonita, vinculada ao Belén que se monta como unha pequena aldeiña, e Galicia pois ten maravillosos beléns artesanais, por dicir o Belén de Ourense, feito polo gran artistiña, así lle chamaba Vicente Risco e Otero Pedrallo, que é Arturo Baltar, non? Logo, estas festas teñen en Galiza algo moi curioso, que corre risco ante esta marabunta do consumo, de imposicións, pode perderse, que son o gran repertorio de cantares de Nadal, de Manueles, Aninovo, Reyes, unha grandísima variedade, vilancicos, que son as cancións dos vilaos, máis urbanas, máis ateas, por decirlo así, e despois as panxoliñas, que ven de Pangelingüe, a canción sagrada dos anxos, a do portal do Belén, a dos Reyes Magos, non? E claro, remátase o ano en Galiza, antiguamente, con unhas fogueiras, meigas foras, que é a noite de San Silvestre, santo que fixo esconxuros, anatemas, exorcismos en contra do que significan a bruxería e as meigas con fogueiras. Claro, eso vaise perdendo, reconvírtese na actualidade en folións de foguetes, en videomapas, en proyeccións, todo o mundo da lucería, que é o que une no Nadal, as luces, o verde, as flores, o color, non? Algo que atrae. E logo, pois, ao pasar o fin de ano, unha noite que Galiza non debe de esquecer, que está no seu sustrato, que é a dos magos, non? Ademais, recordando que un día de magos morre o propio Castelao, morre Isá Díaz Pardo, morre Valle Inclán, que é curioso. Caramba. Na terra de Prisciliano, na terra de tantos magos, que tamén acontece eso con estes tres magos que acabo de dicir, non? Na actualidade, dentro das tradicións do mundo céltico, recóllense aqueles homes do saco que viñan de lonxe cargados de sorpresas, como o apalpador, que ven a ser como no País Vasco o alenchero, ou mismo nos países británicos, en vez de ter un apalpador, teñen unha apalpadora, que é Mary Poppins, non? O pandigueiro, que tamén responden a unhas versións moi antiguas de homes que fan regalos e que veñen da espesura do misterio do monte. O sea que Galiza, a nivel de festas tradicionais, é un paraíso, e neste paraíso de tradicións aí topamos recursos que se saben aproveitar para desestacionalizar, para que haxa riqueza, pois no tempo do inverno, como fixo moi ben a Igrexa. Claro, aqueles vellos galeguistas
atraían a unha igrexa da liberación, que era a de Basilio Álvarez, como foi a do cura das Encrobas ou Francisco Carballo, sempre da parte dos oprimidos, da parte dos colonizados, non? E esa é a Galiza, digamos, a do nós plural e majestático, non? Felipe, pero como ti dicías antes das tradicións que veñen desde os tempos dos celtas e incluso de antes, consérvase algunha, por exemplo, consérvase algunha tradición celta, como por exemplo o famoso tizón de Nadal? Fálanos de eso. Bueno, pois efectivamente todas as nosas tradicións pois podémolas vivímolas case. Temos tradicións que veñen do neolítico e que se perden no tempo. Nos vivimos o mundo da lareira, vivimos o mundo da cociña bilbaína, vivimos o mundo daquelas cociñas apestosas de petróleo, vivimos as de butano e ora xa vivimos a comida procesada. Todo se procesa no noso tempo, a cultura tamén. O sea que aquel mundo da lareira, ao redor do lume, das luces e das sombras, deu toda unha serie de tradicións e de contos moi interesantes. Había épocas no ano equiparables aos equinocios e aos solsticios, como é a entrada no inverno, que é agora, como vai ser a entrada na primavera, xa casi rodando os días da Candeloria, quítase o lume vello. O lume estaba prendido, estaba acceso, e iniciábase un lume novo. Na festa de San Xoán, cando entra o verao, aí queimábanse as cousas vellas, tendíanse o sol e o serao da mañá, que é o orballo, as colchas, as mantas, abríanse as portas, que é un feito tamén de ventilar a casa. O lume, quentura, é un dos 4 elementos que están moi presentes nestas festas. O lume, a auga, a terra e o aire. Os que fan tan necesaria a vida, non? É que o ser humano fai cultura sabendos domesticar. Saber domesticar o lume, saber domesticar a auga, saber domesticar a auga e a terra que cultivamos, non? E daí nace a cultura. E certamente, a veces, non entendemos ben isto e levamos a que campe o lume, e iso, pois é indudablemente o peligro e é unha chamada de atención á nosa civilización, que ao fin e ao cabo somos seres humanos, somos humanistas, e esta palabra ven de humus, que é o florecer dos 4 elementos. Daí un símbolo moi galego que se levou a Estados Unidos e logo esparexeuse polo mundo, que é a árbore, non? A árbore son raiceiras, é orixe, é o escuro do caos. Aí radica a originalidade nas orixes, que vai medrando hacia arriba, na busca do sol, non? A árbore significa a atracción da terra e as ramas que buscan a luz, que buscan o futuro. Todo un símbolo que adornamos, decoramos, e que se perde pois nesa cultura ancestral moi anterior ao mundo romano. O mundo romano, non? O mundo é unha flor. A árbore é unha flor. A árbore fará que esa flor se faga froito, e o froito dará semente. Bueno, pois vela aí o enigma, o misterio que soporta a celebración das festas populares galegas, que en Galicia, xa digo, representamos tanto e incluso reinterpretamos a través da arte. Os grandes artistas que por aí estuveron nese mundo tan iberoamericano, como foi Laxeiro, como foi Colmeiro, o propio Sá Díaz Pardo, contribuíron moito a levar e a traer estas tradicións na arte, non? Falabas antes do lume a auga como símbolo de unha antiga Galicia. Ese lume, esa auga que volve despois co San Xoán, non? A aparecer de novo.
Bueno, no San Xoán, como en todas as festas tradicionais galegas, é un xogo, unha interacción entre os 4 elementos. O lume, que é luz, que é quentura, a auga, que igual que o lume é purificación, a auga que nos limpa, que nos lava, a auga que bebemos, a auga que rega, non? Pero tamén o aire, que é o que respiramos, non? O vento que nos move as ideas, que trae un bo aire ou un mal aire, que trae boas noticias ou malos agoiros, e logo a terra que xa está farta de soportarnos porque non a sabemos entender ben, e daí ven a palabra humus, da cal deriva humano, humanismo e tantas cousas, pero os 4 elementos, a auga están aí, e na noite do San Xoán e donde máis, aquel que cometeu un pecado de avaricia, que quixo telo todo, que non lle diu pan á Virxen que pasou por ali, que tiña fame e quería pan, entón aquelo inundouse de auga e asulagou cidades que na noite de San Xoán escoitan as súas campanas tocar. E, bueno, estos son os vellos mitos que teñen detrás unha especie de moralexa, de retrouso, non? Como as fábulas griegas que insistían no pecado do noso mundo, a avaricia, a luxuria, o ego que tanto manda pois no mundo de hoxe, non? Claro que sí. Felipe, chamoume a atención outro día lendo a prensa galega un artículo que dicía, donde se dicía que o apalpador, o pandigueiro, era un invento dos nacionalistas. Terá algo que ver eso co pensamento galeguista? Nin moito menos. Os nacionalistas, a teoría do nacionalismo e a teoría da cultura galega é a xeneración, nos é Vicente Risco, claro. E logo, por suposto, os seguidores como foi Otero Pedrallo, a gran teoría céltica de Cuevillas, e Castelao, que é un xenio que sabe enxergar, palabra moi galega, que é poñer os 5 sentidos, máis a intuición, máis a sabiduría. Eles dicían que Galicia ten 2 bases moi profundas. Unha é a base celta, os misterios, o misterio do profundo, a teosofía, de onde nace algo que se cultiva moito, pois aí, nese mundo voso uruguayo, e no mundo da Argentina, que é o realismo máxico, levado por moitos galegos. Borges era moi amigo de Vicente Risco e de Primitivo Rodríguez de Sanjurjo. Mamou moitas cousas aquí nesta terra, como moitos outros, non? Pois eles, ese realismo máxico, tamén no imprimen de algo moi propio co celtismo, que é o mundo cristiano. Galicia foi un reino que fai de Santiago algo que hai que pedir desculpas. Un matamouros e un mataindios. Un Cid montado a cabalo, un perro gallego que lle chamaban os islámicos. Galicia foi un reino e verse de un imperio cristiano. Entón, o cristianismo é certo que nos diu unha gran riqueza, os autos sacramentales, o camiño de Santiago, que tanto significa, moitas cantares, xa digo, que teñen relación co tempo de Nadal. E logo, eses autos sacramentales, a representación de como nace o neno, de como veñen os magos e de como fuxen a Egipto, non? Pois aí está o mundo dos magos, que é moi, moi tradicional galego. Realmente, cando se empeza a recuperar o apalpador, é nos últimos 20, nos últimos 15 anos, na Serra do Caurel. Claro. Se investiga eso, na Serra do Caurel, no 1800 hasta 1900, era moi solicitada e visitada por negociantes do ferro do País Vasco. E eles teñen unha especie de home de saco, como un Papá Noel, como Santa Claus, que chaman o lenchero. E a partir de aí, no noso tempo, difúndese un elemento máis desa grandísima creatividade que ten Galicia. Pero Galicia é a do mago Prisciliano, Galicia é de Muñiz,
que no século XII tiña o don da ubicuidade, podía estar dicindo misa en Santiago e podía estar en Roma ao mesmo tempo, non? Os magos que perseguiu tanto a Inquisición, e dai a Galicia meiga, a Galicia máxica, a Galicia donde hai leyendas e mitos do rei Arturo e do gran mago dos magos que era precisamente Merlín. Por eso o tema dos magos, con esa maxia e con todo ese colorido, que ademais xúntanse tres magos de cor diferente, de procedencias diferentes, baixan o camiño e falan con pastores, con lavandeiras, falan cun rei tirano que é Herodes. Que bonito. O certo é que aí quizá faltaba unha raíña, por eso de igualdade, igual que na obra de Castelao, a derradeira lección do mestre, estando os neniños, tamén faltaría unha nena, claro, digamos, para ser perfectos na mensaxe. Pero claro, a cultura galega é inmensa. E a cultura galega non é que sea inmensa, é que ten grandísimos estudosos. Falamos de Vicente Risco, de Xoaquín Lorenzo, de Taboada Chivite, de tantísimas, de Ben Xosei, na Coruña a familia dos Carré Aldao, Carré Alvarellos, que estudiaron todas estas tradicións que non nos traicionan, que son recursos. A boa gastronomía, os cantares, o ambiente, é un tesouro que temos aí que, claro, emociona e dá beneficios se se sabe usar. O piano emociona se hai un bo pianista, pero pode vir un mal pianista que tamén podíamos decir, como dicimos en galego, que escarallo o piano, non? Que bote atrás toda a gran riqueza que ten a cultura, non? Falabas antes do respeto, respeto, veneración ou adoración polas augas. Carballiño ten tamén esas augas termales que veñen da antigüedade, non? Bueno, mira, unha de tantas cousas que ten a nosa terra, non? A nosa terra, desde os seus mariscos, o seu vento que move os eólicos, a súa luz cambiante que suxire tantas cousas, e hoxe se apodéranse de todo, non? Isto dicía o propio Isaías Paz, aproveitanse do vento, aproveitanse do sol, das augas, inúndano todo, e os demais, ao final, acabamos sendo como moi esclavos. E un dos grandes tesouros que temos en Galicia son as augas minero-medicinais, non? As caldas, todo este mundo do termalismo. Onte mismo, ora estou na miña casa de pedra no Carballiño, con esos 3 grados e un solciño moi bo, dando na galería, que eso era o calefactorio da casa. Claro. Bueno, pois onte mismo fun a ver as caldas que hai aquí en Brués, na Teixeira, abandonadas de todo, a auga a 30 grados de temperatura, e vexo o que nos di internet esas augas, e o doutor Míguez, xa afinado, un home importante, dicía que son as augas minero-medicinais millores do mundo, con propiedades para artritis, para artrosis, para reuma, o sea, todo o que xa imos tendos que levamos o camiño moi andado, o sea, que ter as enfermedades tamén as temos, pero tamén a natureza ten unhos remedios, non che digo, as ribeiras do Miño, as ribeiras do río Arenteiro están cheas destas puzas que están aproveitando. Aquí, moi cerquiña de Leiro, de Francelos, está Prexegueiro. Aí montaron un spa maravilloso, non? Está a Chabasqueira, en Ourense, ou Tarif, que mismo nestos días, hasta as 12 da noite, é quen se vai a celebrarlo ali, pois con aquel auga quente en bañador, non? Claro, claro. Felipe Senén, estamos aquí verdadeiramente escoitando todo o que dice, hasta o operador está escoitando o que estás a falar sobre as festas en este ano que termina. Foi un placer como sempre, estamos moi agradecidos, os nosos ointes foron eles os que pediron volver a entrevistar a Felipe Senén. Mandamosche un abrazo moi grande, que teñas un moi bo ano, un bo feliz acabamento deste ano, de ano 25, e unha boa entrada no ano 26, que o que nos fai falta é precisamente felicidade, verdad? Pois mira, eso mismo digo eu, o placer e a alegría é miña, porque sei moi ben o que significa Uruguai,
Montevideo, donde hai tantas esencias nosas. Aí tendes a Santa de Azorei, que é o símbolo da raza, e pensade unha cousa, que quen leva no corazón a Galicia leva nese seu corazón o millor que ten das tradicións e de tantas cousas, non? Galicia está no voso corazón millor que quizá que aquí nesta nosa terra, O sea, que a alegría é miña e sempre estou pensando en tantos amigos que teño aí, pero non podo dicir se logo me quedan tantos, non? A aperta moi grande, moi grande. Gracias, Felipe, un abrazo, Feliz ano novo. Adeus, adeus, adeus. Con un sombreiro de pallas, un galego a Belén foi. Mentras adouraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Deixade os pastores, deixade os pasar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade-os passar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Nunhas pallas deitadiño, e en coiriños ali está, sendo dono diste mundo, e señor de canto hai. Deixade os pastores, deixade-os passar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Deixade os pastores, deixade-os passar, que van cantar o rei, a Jesús no portal. Con un sombreiro de palla, un galego a Belén foi. Mentras adoraba o neno, comeulle o sombreiro boi. Bueno, vamos cas novas que aquí, sempre en Galicia. Empezamos por esta, que fai frío en Galicia, non é novedad. Non, pero moito, mentres aquí estamos pasando un Nadal con moita calor, bueno, como corresponde ao verán, en Galicia vai un frío tremendo pola presenza de aire polar, con temperaturas que en algunhas zonas de Lugo e de Ourense chegaron aos 5 graus baixo cero. A temperatura máis baixa resistrouse en Berín. Que che parece? Pero, sin embargo, esa neve dalle ao paisaxe unha belleza. Sí, o paisaxe é moi lindo, pero o frío é frío. Claro que sí. Bueno, deportistas galegos destacados. Ana Peleteiro, atleta nada en Ribeira, especialista en salto triple, foi unha das deportistas destacadas deste ano, xunto ao piragüista nado en Pontevedra, Jaime Duro, que obtivo este ano 2 medallas de ouro e 3 medallas de plata. Caramba. Participando no Campeonato Europeo e no Campeonato Mundial nas modalidades de augas tranquilas e maratón. Bueno, é unha triste, faleceu Luís Ferreiro, que é o fillo do Celso Emilio Ferreiro. De Celso Emilio, sí, o pasado 24 de decembro, o día de Nadal, aos 80 anos de idade, faleceu Luís Ferreiro, fillo do poeta de Celanova, Celso Emilio Ferreiro. Luís foi director da fundación dedicada a difundir e promover a obra de seu pai. Nos últimos anos tivo especial interés en aumentar a presencia do poeta no seu municipio natal. Tamén representou a familia de Celso Emilio na Fundación Curros Enríquez. Luís Ferreiro era o que estaba autorizado en representación da familia para realizar todo o traballo de difusión da obra literaria e do pensamento de Celso Emilio Ferreiro en Galicia. Que importante. Novas galegas do ano 25 que se recordarán. Sí, no que ten que ver con Galicia, recordamos o corte masivo do suministro eléctrico que aconteceu no mes de abril, que deixou sen electricidade a toda España e Portugal durante varias horas.
O corte afectou as telecomunicacións, o transporte, os hospitais, bueno, en xeral todos os servizos básicos. As autoridades atribuíron o corte a unha falla nas liñas de alta tensión que se sumou a unha sobrecarga do sistema eléctrico. O certo é que foi un caos que non esquecerán. Claro, outro. Pois o segundo son os incendios en Galicia, que este ano 120.000 hectáreas de terra galega foron queimadas no mes de agosto de 2025. A seca prolongada e as altas temperaturas foron algunhas das causas do desastre, pero tamén, lamentablemente, o factor humano tivo moito que ver. Bueno, o que estamos falando todos ao longo de todo o ano, non? A palabra do ano. Bueno, ti sabes que a palabra do ano é elixida por votación popular. E como todos os anos, esta votación popular, convocada polo Portal das Palabras da Real Academia Galega e a Fundación Barrié, elixiu a palabra do ano. A ver. Nesta oportunidade, a palabra máis votada foi xenocidio, quedando en segundo lugar foliada. O terceiro lugar foi para a palabra lume, mentres que o cuarto lugar foi para desfeita. Bueno, palabras bonitas, non? A min non me gusta a palabra. Eu non sei con cal é o fundamento de por que votan por unha outra. Se por que é a palabra máis bonita ou porque ten que ver cos feitos, cos sucesos do ano. Son cousas diferentes, verdad? Como palabra non me gusta realmente, pero bueno. Podíamos destacar desfeita de pronto, sí, foliada. Lume é unha palabra preciosa tamén. Pero bueno, que me tens que dicir de Darío Xoán Cabana? Presentouse esta semana en Lugo o libro Semente de Mencer, obra poética 1, que reúne toda a poesía publicada por Darío Xoán Cabana entre 1970 e 2006. No acto estiveron presentes a súa filla, Alexandra Cabana, o escritor Anxo Angueira, o secretario xeral da Lingua, Valentín García, e o editor Enrique Alvarellos. Bueno, vamos a escoitar a Malvela. Pirim, o pirim, pim, pim.
Queridos ointes, moita atención a este comunicado de Sempre en Galicia. Debido aos traballos de traslado dos estudios de CX12 Radio Oriental a unha nova sede máis acorde cos tempos modernos e as tecnoloxías, ubicado o novo na Rúa Río Branco, durante o mes de xaneiro o noso programa de Sempre en Galicia non será posible emitilo en directo como ocurre ata agora. Esta circunstancia vai a alterar durante o mes de xaneiro a nosa comunicación domingueira con vostedes, inda que seguirán sintonizando con Sempre en Galicia en este mesmo espacio e horario, porque estará cuberto con música e cancións folclóricas do noso rico patrimonio musical. E xa superado os necesarios traballos tecnolóxicos, volveremos a estar en directo e en comunicación fluida con todos vostedes o domingo 1 de febreiro. Algo que dicir, Ana? Sí, que, bueno, que durante todo o mes de xaneiro, como ti xa dixeches, pouco que agregar, é que non estaremos aquí nos estudios, de maneira que a hora estará coberta por música da nosa cultura galega. Voltaremos no mes de febreiro. Así que o patronato tamén estará pechado durante o mes de xaneiro ata o día luns 26. Eso tamén é un anuncio que queremos darlle, porque xa que non estaremos en vivo, claro. Decímoslle que pechouse o patronato por vacacións ata o luns 26. Queremos aproveitar este comunicado que decimos agora para recordarlles que o venres día 30 de xaneiro celebramos no noso patronato o Día de Castelao, no que honraremos o guieiro da patria con unha representación de un anaquiño da súa peza teatral Os vellos non deben de enamorarse, unha das obras máis populares do teatro galego. Recordade, o venres 30 de xaneiro ás 19 horas no Patronato da Cultura Galega. Non faltes. Non, por iso, o reencontro con todos vostedes será na radio o domingo 1 de febreiro, pero antes vémonos no patronato o venres 30 de xaneiro para a celebración do Día de Castelao con esta representación de un anaco de Os vellos non deben namorarse. Ti sabes que nesta obra foi que Castelao escribiu a letra da canción Lela. Tamén, por suposto, estará presente esta canción da man de Paco Antelo, o noso profesor de canto, o seu grupo, algúns dos que concorren ao seu grupo. Será unha representación bonita deste obra de Castelao. Así que o día 30 de xaneiro no patronato ás 19 horas o Día de Castelao. E xa logo en febreiro voltamos a todos os domingos. Voltamos en directo, pero vostede recorde que vai a ver Sempre en Galicia. Vámoslo a cubrir con música. Con música. Bueno, agora sí, que como falaba, nos vamos a coitar a canción de Lela. A canción de Lela nunha versión moi moderna. Moi moderna, moi moderna. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. La liña porque eu morro, que
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, temos un saúdo navideño, ¿no? Sí, temos un saúdo que nos chega de Xolanda Díaz, que di director de Sempre en Galicia, Toni de Seárez, estimadas colaboradoras Ana e Francis, cunha aperta despido o 2025, felicitándovos polo exemplar traballo que estades a facer a prol da nosa terra, desexando que no ano 2026 se cumplan as vosas aspiracións personais e tanto en Galicia como no Uruguai se siga o camiño que arelamos. Unha forte aperta e bo ano, Yolanda. Mira que ben, mira que Moitas bonito. grazas, Yolanda. Agora vamos a falar do tizón de Nadal, que antes comentábamos con Senén, non? Sí, unha das tradicións, Pois verdad? veña. A lareira foi sempre un lugar de encontro. A familia e tamén ás veces os veciños e amigos xúntanse ao redor do lume a contar historias reales ou imaginarias, historias máxicas de fantasmas e meigas. Cantas veces os nenos escoitaban escondidos eses contos e logo, cando ían para a cama, costáballes traballo dormir. Pero igual fascinados querían volver a escoitar esas historias de medo. Xa de adultos, recordar as historias de lareira na casa familiar encheos de nostalgia. A lareira participa tamén en moitas tradicións ligadas a estas datas. Unha delas é precisamente a do tizón de Nadal. Para ter un bo tizón ou cepo de Nadal é preciso ter unha lareira. Trátase dun costume que consiste en acender un tronco na noite de Nadal e queimalo ata a metade. O resto do tronco que quedou sen queimar gárdase durante todo o ano e só volve a acenderse en caso de querer protección, por exemplo, en caso dunha tormenta, xa que protexe a casa dos raios ou protexe os cultivos da tormenta. As cinzas que quedan da parte do tizón de Nadal queimado úsanse como fertilizante para as plantas. A orixe desta tradición atopámola nos celtas, como tantos outros costumes que aínda se conservan. Temos ouído dicir que como pode ser que unha tradición de Nadal cristián veña do paganismo celta. O caso é que os celtas, o día 21 de decembro, celebraban o solsticio de inverno. Ese era o día máis curto do ano, o día de menor duración da luz solar. Os celtas celebraban o solsticio con música de gaitas, comida e bebida abundantes e acendían un gran tronco en homenaxe ao sol. Eles non queimaban só a metade do tronco, senón que o deixaban acendido queimándose lentamente durante 13 días. Claro, logo chegaron os romanos e máis adiante no tempo, a Iglesia estableceu o 25 de decembro como data do nacemento de Xesús, unha data moi próxima á da celebración celta, como sucede con tantas outras festividades. Integrouse esta costumbre pagán á celebración cristián, como decía antes Felipe Senén, e así é que todos que temos o tizón ou cepo de Nadal. Hoxe en día perdeuse esta tradición en moitas partes, pero aínda se conserva nalgúns lugares de Pontevedra e no interior da provincia de Lugo. Quedounos tamén un delicioso postre, o tronco de Nadal, un riquísimo doce navideño en forma de tronco de chocolate que ten a súa orixe nesta tradición do tizón. Festexamos o Nadal hai uns días e xa estamos á porta da seguinte celebración que é a Noitevella e a Ninovo. Cousa curiosa é que o Ano Novo non sempre se celebrou o 1 de xaneiro. Isto sí que é ben curioso, mira. Antigamente celebrouse o 25 de decembro e tamén o 1 de marzo. Foi unha das datas na que se celebraba o Ano Novo, o 1 de marzo. Mais adiante no tempo e ata o século XVI,
O Aninovo celebrábase o 25 de marzo. Desde 1582, a data pasou a ser o 1 de xaneiro, como a festexamos actualmente. Cousas curiosísimas, verdad? Que quixemos compartir con vostedes. Así é. Vamos a escoitar música. Despedida de Ano Vello. Despedida de Ano Vello, entradiña de Aninovo, os señores desta casa os conten con moito gozo. Viva Guerra Moreneiros que viñeron a tocar, o neno recién nacido entra a España no portal. Viva Guerra Moreneiros que viñeron a tocar, o neno recién nacido entra a España no portal. Ano novo, vida nova, ano novo que traerás, o vello suspiros leva, o novo xa os traerá, o novo xa os traerá. Ai la lelo, ai la la la. Ano de festas que naces, o pasado xa pasou, a primavera enverdece, o xardín que se marchou. Viva Guerra Moreneiros que viñeron a tocar, o neno recién nacido entra a España no portal. Viva Guerra Moreneiros que viñeron a tocar, o neno recién nacido entra a España no portal. Ano novo, vida nova, ano novo que traerás, o vello suspiros leva, o novo xa os traerá, o novo xa os traerá. Ai la lelo, ai la la la. Amigos, recordade que por motivos técnicos esta da emisora de CX12 Radio Oriental, ao trasladarse á rúa Río Branco, durante o mes de xaneiro non estaremos ao aire, non estaremos no estudio, pero sempre en Galicia seguirá emitíndose todos os domingos como ata agora, sin a presencia dos locutores. Sí, quero comentar que recibimos outra mensaxe de salutación da familia Figueiras, que di moi feliz ano a esa gran familia galega. Un abrazo de agradecemento por todo lo brindado. Familia Figueiras. Bueno, recordade tamén que o 30 de xaneiro vamos a ter o acto de Castelao, ¿no? Este ano escenificando un pequeno da peza teatral Os vellos non deben enamorarse de Castelao, unha obriña do máis popular do teatro galego. Recordado, venres 30 a 7 da tarde no Patronato da Cultura Galega. E falando do Patronato da Cultura Galega, pechamos a nosa audición de hoxe co saludo do señor presidente Xosé Piñeiro, presidente do Patronato da Cultura Galega. Bos días a todos e todas. Ointes de Sempre en Galicia, xente do patronato, desearvos a todos un bo Nadal e un mellor ano 2026. Nestas datas é sempre o intre de dar conta do feito e plantexar cales son os plans para os tempos que veñen. Foi este un ano cheo de actividades para o Patronato da Cultura Galega, coa celebración dos 75 anos de Sempre en Galicia como máis relevante, sin deixar de lado as moitas outras actividades que levou adiante o patronato. É ben certo que o feito non só neste último ano, sino ao longo dos 75 anos de Sempre en Galicia e dos 61 anos do patronato, son o capital acumulado
do traballo dunha chea de homes e mulleres que fixeron posible chegar ata o día de hoxe. Tamén temos que darlle valor ao presente, o traballo da xente que no día a día dalle continuidade á historia. Pero pode que sexa aínda máis importante como facemos para seguir adiante. Porque se non somos quen de darlle continuidade ás institucións, todo o traballo do pasado e do presente vai ser só historia. Para que isto siga, contamos con todos vós, porque todos xuntos temos que sementar para que os que veñan despois podan facer a colleita e seguir escribindo historia. Recordade entón que contamos con todos vós para seguir dicindo saúde e terra. Bueno, amigos, este foi o saludo do presidente do Patronato da Cultura Galega. E pola nosa parte, queremos saludar e desear bo ano a directivos, personal de CX12 Radio Oriental, os nosos avisadores, socios e amigos, e para vostedes, amigos, escoitas, o noso abrazo máis quente é que o ano 2026 veña chego de flores e de todo aquilo que precisa. De todo aquilo que se precisa, Claro sí, que realmente. Que teñan un bo comezo de ano e que o 2026 sexa un excelente ano para todos, especialmente con moita saúde e moita paz. Vémonos o día 1 de febreiro, que é domingo, o día 1 de febreiro é domingo, aquí xa en directo. Pero en directo. Recorden que vai a seguir escoitando sempre en Galicia todos os domingos, todo domingo. Ata domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.